7:21 deberíamos empezar, non? Por os que chegan cedo. Boas tardes, a moza que está ao meu lado chamase Raquel, vai signar como todas as charlas deste ano xeiras e charlas deste ano do Instituto de Estudos Miñonáns coa connivencia dos concellos pertinentes, porque desde o IEN xa fixemos o ano pasado, creemos que hai un colectivo enorme, ou pequeno, que entenda que ten dereito a cultura e a outras cousas. Hoxe, por outra casualidade da vida, chamaron para o centro de día de Baiona ás 4 menos cuarto, había 20 e tantas persoas maiores, había un home e 20 e tantas mulleres, que se cuide, era para un programa, non sei se era xunta, se era a Sociedade Galega de Escritores, que titula Palabras con Memoria. Entón era intentar sacar palabras a xente que están en desuso, que non están nos dicionarios e tal. E depois de estar ali hasta 5 e pico, xuntamos 20 tantas palabras, moi interesantes, moitas que non están en ningún diccionario, temos aberto ali diccionario de diccionarios, o da Real Academia, e non estaban en ningún sitio, pois Marrucho, pois Mogocho, pois moitas, depois da Bañeira non está, unha da Bañeira, que é unha nécora en Baiona, un cángaro, que un boi de Mare Maior non está, e así hasta 20 tantas, hasta unha Paolo, o óleo é no Almiñor e a primeira fariña que sale dos millos, pois óleo, e non aparece tampouco, bueno, e van a presentarlas ali, como feito polos vellos. Eu fui falando máis ou menos con todos, cos que se podía, uns por problemas físicos, outros por mentais, non das falado, menos tres ali bastante espabiladas. E ao final de todo, antes de ir, mirei unha muller e non debe estar a pobre. Pois o problema é que era xorda, pero que non sabía nin ler, nin escribir, nin xorda. Pois figuramos, o sea, na vida poder ter de Fontes, ademais, que iremos a visitar un destes días, non poder decir que está a rapariga, non ten os seus propios signos, de onde vives? Ela debía supoñer que estaba onde vive. En Fontes, porque me dixeron ali, no, pero se nos poñeres a pensar, a tristeza é tremenda, que na nosa sociedade é unha persoa normal de todo, miraba ali, debe ser dese que está vegetando, xa, pobre, non vegetaba nada. Pasa que non estaba indo nada o que preguntábamos, o que decíamos da matanza do porco, de plantas e de todo. Entón, xulgade se é necesario, e desde bien creemos que sí, vamos a convocar agora para Conxoga, con Xordo de Galicia, que é a asociación, un par de cursos en paralelo, un curso con dos horarios distintos, setembro, outubro, novembro, decembro, salirá na página do IEN, e quen queira apuntarse, para as cláusulas económicas pertinentes, e abrirse outros campos. Contaba Tonecho, un compañero noso que non está aquí, que foi este ano e o ano pasado ao Museo de Pontevedra, algún neno xorde, tiña unha nena tal, sabe que maravilla que o guía vaya, eu non podo ainda porque eu non podo, pero hai que abrir as cales a todo iso, e desde a parte dos políticos, porque eles loitan coa administración, cos concellos, con deputación, coa xunta, non son oídos casi nunca. De feito, para me dicirles dúas persoas para toda a provincia de Pontevedra, xordos, e asistir quer decir que ti queres ir a facer diante dun notario a compoñer a tua herencia ali, e quen vai contigo. O outro día tiveron que ir a un rapaz que era para un campamento para a limpeza de praias. Como fai ese rapaz os exames? Estaban sin adaptar, ou adaptar. Bueno, penso que o entendedes todo. Levamos 12 anos ou 13 de maneira ininterrumpida co Concello de Tomiño, facendo visitas guiadas. Un ano foron hasta 2 por mes, unha por mes, unha en todo o verán, que fixemos outro día un campamento de fútbol que hai aquí, con tantos nenes e nenas, con monitores. E o título deste ano é O Monte Tetón, avance na investigación. E na que aí debaixo, quen fixo este PowerPoint foi Bruno Conxo de Vilar, é un traballo conxunto de moita xente e de moitos anos, desde os primeiros publicadores, Antonio Fernández, pintor, e Manuel Fernández, profesor do Rosalía de Castro en Santiago e da Facultade de Historia, que o publicaron nos anos 50 por primeira vez, o dibuixo dos anos 80 de Costa Goberna, o dibuixo de Anta de Moura no 2006-2007, e os dibuixos, fotos que de mirar aquí, e o descubrimento de novos petrolíferos, sería imposible sin moita xente.
sin a xente que fixo as fotos nocturnas ou diurnas, que case todas son ou de Xilberto ou de Bruno, os 3Ds que hai ningún é meu que non sei facelos, están feitos por Xilberto, por Bruno, por Eloi e por Xurxo Martínez, un rapaz que é o que fixa a maioría dos 3Ds que hai aí, un rapaz aquí do Rosal que traballou con nos uns 6 meses no IEN, está estudando, bueno, está que é arqueólogo. Os prospectores que buscan no monte non están en ningún sitio dito, mira, o petrolífero está en sitio, están aquí, despois conoceredes por sus obras, o buraco máis cándido que levan descubertos centos ou millor miles de petrólicos no sur da provincia de Pontevedra, sobre todo e no norte de Portugal, e descubrir máis petrólicos significa que temos máis cantidade de obra para analizar e para tirar conclusións, senón é imposible. É un costume a veces en arqueoloxía, en máis ciencias, aventurar cosas con poucos datos. Entón, teño do 100% da realidade, teño 1%, entón a facer proporcións, que non estou dicindo unha tontería, porque en canto vas ao monte descubres 7 petrolíferos máis, non valeu de nada todo o que escribiches e dixeches. Entón, se amplías o Habana, a colección que debe estar neste momento entre Portugal e Galicia en 5.000 pedras, podes tirar unhas conclusións con máis base fundamentada. Decías dos debuxos que hai anteriores, aquí, dalle, penso que a primeira, a segunda foto, chamamos avance na investigación porque a única maneira de ir adiantando, tampouco esta foto, perdonad un momento, nos pasa todos os anos. Cando salamos de aquí, sabedes todo onde está o Monte de Tom. Temos que ir para Gondomar, no alto, pome co parque Monte de Tom, hai que entrar. Pero entrade, dalle a seguinte, por favor. Entrade, todo o mundo aparca aquí. Hai que entrar case ou sin case 3 km. Hai un aparcamento aquí, para autobuses e coches, aquí, para autobuses e coches, e outro no cruce. Aquí podes aparcar 15 ou 20 coches. E depois tiramos este tramiño a pé. Hai que aparcar aquí na esquina tamén, como nós. Pero hai que non quededes aquí na entrada porque é un problema despois para todos e depois tedes que volver ás 11 da noite andar para atrás 3 km. E o conxunto de moitas prospeccións e pescudas enriquecenos a visión deste petrolífero. Este petrolífero é coñecido polo enorme tamaño que ten, e quizáis dos máis grandes de Galicia, hai nos maiores, pero con moita arte moderna ou moito máis serodia, como a laxe do Esperón en Jarramala, que é enorme, a que acaban de buxealizar agora é de Mula en Sabaxán, é máis grande que este, pero aí hai cousas moito máis modernas e aquí parece todo bastante máis antigo. Unha laxe enorme que ben decía unha vez Antonio de la Peña falando con él, hai que volver a estudalo, que hai moito, e a realidade ir de la Miraló, hoxe se nos imos parando, porque ainda que o que soa máis esta combinación circular, que decimos sempre que a maior combinación circular que hai, que coñecemos no mundo, mellor pasado mañá con a bibliografía de Australia ou de Sudáfrica, parece unha maior, pero como non sabemos que ten 2 metros de diámetro, parece que perdeu materia nesta parte de aquí, todo indica que rompeu en calquera momento da historia ou da prehistoria. Estamos dicindo que a maior do mundo, e resulta que arriba, dalle a foto para atrás, dúas para atrás, que xa visitamos algún ano, un sitio que chama o Real Seco, aquí ten 3 metros de diámetro. Que pasa? Hai máis asentos para non queredes de pé. Olledes esta parte lateral da atrás adiante, se non vides esta é a oposición, aquí, e despois sitio da oposición. Ten 3 metros de diámetro, que pasa? Que está incompleto, a circunferencia inteira está moito menos grabado que o das portaxes, que este que imos visitar hoxe en exclusiva. Se mirades, por un complemento, que estáis un pouco longe, este dibuixo do ano 87, díxedes que non temos aquí o do 2007, este que fixo Eduardo baseado neste 3D, que nos mirar despois polo miúdo, a riqueza que hai é impresionante. O que nos dá a impresión de que este petrolífero, todas as tendencias estilísticas e iconográficas que houve na zona falo de 12 de kilómetros a redonda,
están condensadas aquí, porque ainda que pareza que non, que é realidade, que na parte superior da pedra, na máis rechamante, está a combinación extraordinaria das 9-20 anéis concéntricos, algúns con 7-8 centímetros de anchura e 3 ou 4 de profundidade, inda que chame a atención isto, resulta que este petrolífero, ora miraremos o colombido, é o petrolífero das coviñas. Hai coviñas por todas partes, en línea, encadrados, facendo reticulados, dentro de combinacións circulares, dentro de todos os tipos. Se nos vamos ás combinacións circulares, imos mirar agora, resulta que hai combinacións circulares, isto chama a atención, pero hai por todo. Esta é a parte central, e sabe que hai petrolífero, como ben sabedes, na parte lateral, hai petrolífero na parte de arriba e na parte de atrás, e hai as pedras que están pola parte de baixo, están gravadas no entorno, nas prospeccións do Buraco, de Cándido e máis de Xilberte, hai unhas 15 pedras, polo menos máis, con arte rupestre, de menor calidade, non é a palabra, de menor profusión de detalles ou de motivos. Pero resulta que aquí, contra todo pronóstico, hai unha figura moi rara, ou moi escasa, que son cadrados concéntricos, que imos mirar despois tamén. Pero pensamos que é só arte abstracta, esas figuras xeométricas que non sabemos que significan, pero resulta que hai cervos, hai cans e hai animais, o sea, estamos falando que todo o que hai ao redor no Val Miñón e no resto de Galicia está, se llevas para este lado de aquí por exemplo temos un cervo que igual miramos hoxe, danos a impresión de que hai cánidos ao redor, pero aquí hai un équido, e na parte de aquí arriba, ainda que está mal dibuixado, aquí hai un équido montado. O sea, ese proxecto ECO que explicamos aquí mesmo o ano pasado en máis charlas, resulta que está tamén nesta pedra. Non é o motivo único, o motivo iconográfico único e potente que está, pero resulta que o que podemos chamar, non sei se palincesto é a palabra adecuada, que for, pero foron grabando todas as tendencias estilísticas e iconográficas de cada momento. E resulta que hai outra cousa, outro motivo, mellor dito, que agora está un pouco máis de moda, e nos traballos que levan facendo IEN sobre arte rupestre nos últimos 3 anos, dá a impresión de que nos persigue, porque estivemos facendo traballo, un descubrimento que fixemos, bueno, sale unha foto depois de aquí, o día 7 de decembro do ano 2017, despois dos lumes, nas neves en Tabuexa, que é a laxe da Coutada, que corrobora toda a teoría do novo paradigma sobre arte rupestre dos équidos na nosa zona. Estaban os dous, o Buraco máis Cándido, Xilberte, eu e máis compañeiros. Resulta que ao lado dunha pedra que se decía, non, hai un montón de cruces e de igrexas, son antropomorfos. Na propia pedra da Coutada, a laxe da Coutada, hai antropomorfos. E aquí hai unha profusión de antropomorfos tremenda na cara lateral, nesta cara de aquí, estas rayas que mal mirades ahora miraremos despois. Mirad, por exemplo, vai para baixo. Esta aquí xa é un antropomorfo, está de lo mirando. Brazos, pernas e corpo. E por que é moi importante isto? Seguro que van a empezar traballo de fin de grau, de máster, de doutoramento sobre o tema, porque nos enlaza, está aí 15 días, saiu unha noticia de unha nova pintura en Oimbra, na aldea das Chás, un sitio que xa tíamos visitado ali, onde hai moito calcolítico, conocíamos xa petrolíferos de combinacións circulares desde a Universidade de Ourense, onde está con este tema ahora Bea Comendador, onde aparece unha pintura e dá a impresión de que é un antropomorfo esquemático destes. Estamos falando de pinturas que se son vermellas, normalmente son óxidos de ferro, pero se son negras, esa pintura está feita con materia orgánica. Se hai materia orgánica, se hai leña queimada, podemos datala polo método carbono 14. E aquí estamos as cegas, bueno, terán, decimos así, como un caixón de desastre, un caixón de desastre total, que son de hai 4.000 anos. O único que nos indica algo de cronoloxía, miraremos despois aquí, son as armas, porque hai un tipo de arma, a alabarda, que está datada bastante, bueno, bastante cun arco de 500 ou 600 anos, pero bueno, por lo menos achegamos cronolóxicamente a unha época. Entón, se nos nosos petrólicos, outro día estando pola Golada, antropomorfos, estando en Paso de Borbén, antropomorfos,
na coutada na neve antropomorfos destes ultra esquemáticos. E aquí tamén estamos relacionándonos con ese mundo da pintura que está moi ben estudado en toda a meseta, na zona de Extremadura, moi ben estudado e publicado, sobre todo por un tal Hipólito Collado, se pide en internet, además pon en PDF os libros enteiros, en aquellas clasificacións, fotografías, estudos moi ben feitos, na zona de Ciudad Real. Esta arte esquemática haina por toda a península e témola aquí. Que pasa? Que en vez de tela pintada, témola grabada, estamos xa podendo facer concomidancias cronolóxicas, que é moi importante. Isto hai que relacionarlo despois co mundo dos menires, co mundo da decoración dentro das cámaras funerarias que están datadas, e intentar mirar un pouco de luz sobre a cronoloxía e sobre as relacións coa meseta. Inda que estemos en terra no medio do monte, esta xente relacionábase. Non é inmediato, a gente se tirou unha foto, esta foto mellor no primo do Uruguai, a un segundo de distancia cronolóxica, e daquela as ideas, os pensamentos, a arte, se chamaba así daquela, camiñaba un pouco máis despacio, pero había relación, estábamos relacionados con ese mundo grabado, pero que hai unha liña que se traza norte-sur, que resulta que hai pintura tamén. Non sei se viste falar das pinturas que apareceron en Casai. É un grupo de arqueoloxía que está excavando onde estaban agachados durante a guerra, e despois da guerra, a resistencia antifranquista que había, alá en sitios moi inaccesibles, excavando os abrejeiros onde estaban, e por aviso dun veciño que lle parece que había pinturas, unhas pinturas extraordinarias. Además, o que máis se mira, o que máis chama a atención, é o que se chama un ídolo oculado, que son unhas pestanas, unhas sellas, uns ollos, iso haino en toda a península, o sea, estamos falando de relación con toda a península en sitios onde sí está ben datado. Entón, abre un camiño que había hai anos que se dicía que a investigación arqueolóxica estaba morta, que a estrexa estaba morta, pero polo menos podemos mirar outras cousas distintas. E con esta técnica 3D está mirando a máquina o que o ollo humano non mira, podía presupoñer. Que pasa? Que despois cando temos a máquina queremos mirar máis, non dá para o que dá. Por exemplo, este home de aquí, que máis adiante miraremos un calco de Manuel Oredo, sempre decía, mira cantos dedos ten aquí, e ten un corno aquí, e ten... Ahora, a interpretación, dámola despois non avanzamos. Dalle. Ben, o mundo das coviñas, iso mellor xa miraron o repertorio de coviñas que hai no sitio, pero está no 99% dos petroleiros de Galicia, e sin sabermos aínda que significan, a non ser cando están así na cara de unha cabeza dun cervo, que sabemos que é un ollo, unha coviña con función de ollo, ou unha espada grandísima de 2 metros e pico de agua da laxe, que ten unhas coviñas abaixo, supoñemos que son remaches do enmanque da folla co mando. Aquí hai 300 coviñas que están gravadas con outra pedra, non había metal, ou se había metal era para asuntos suntuarios daquela, entón había que ter moita crenza, ter claro a mensaxe que querían transmitir para gravar as 300 covillas aquí no outeiro grande, debaixo de Touro Morto, aí entre Mavia e Santa Comba, no Concello de Olla, xa mirando para o Rosal. Isto é nas portaxes 2, que se chama, visitamos o ano pasado, é un petrólico que limpamos hai 3 anos para a visita, a limpeza resulta que na cara do nascente, na cara leste, apareceronnos ali 6 ou 7 cabaliños que miraredes despois, que nos enchían máis de contido o proxecto Ectus. Isto no lateral leste da combinación circular grande, e hai que pensar que non era un lápis que te aburres e pintas puntos, ou non é un pau pintando no chan. Cando hai esta cantidade de coviñas ou microcoviñas dentro deste circuliño, dentro desta combinación circular, dentro deste semióvalo, deste cadrado, algo significa. Eu non sei se contan, se representan o ceo, se son familias. Non o sabemos, pero perder ou empregar o tempo, que é un gasto económico, a fin e ao cabo aquí, é porque ten un significado. O que pasa é que 4.000 anos máis tarde non damos conta do recado. Isto está tamén no Tetón. Iso está no Tetón. Que significa? Non o sabemos. Agora que este petróleo foi un mundo de coviñas, e coviñas en moitas posicións,
en moitas situacións é un mundo completamente, un mundo riquísimo. Se entramos dentro do mundo das combinacións circulares, dos círculos, da arte abstracta, pois tamén leva a palma, non son todas ali, pero bueno, con todo tipo de motivos riquísimos tamén. Isto son capturas de pantalla que fixo Bruno, aí tedes, non ten unha escala, pero figuraron, non, isto son 2,5 metros, isto é lateral dunha combinación circular deformada ou incompleta neste lado, era xa virtuosismo do grabador neste caso, non? Mira outra, aí está, mirade que riqueza e que variedade hai aquí. Cando dicimos unha combinación circular chea de coviñas, indicamos moitas veces que o que hai nesta combinación circular non son microcoviñas ciscadas de calquera maneira. Estas microcoviñas están facendo un circuliño e outro, entendedes o que digo? En vez de o circuliño, o circo, ser de liña continua e de liña discontinua, o sea, temos o exterior, temos este, segundo de coviñas, terceiro de coviñas, tal, entón están facendo unha liña, pero con coviñas, como se fora marcando un recortable. Isto mirábamos antes, e o que está mirando aquí, que supoño que volverá despois, son micromuiños naviculares. Iso entramos despois, pero sabede que nesta pedra, nesa xuntanza de tradicións iconográficas de toda a zona de mellor case 100 km a redonda, porque hai muiños naviculares xa están localizados na zona de Barcelos, por outro día que han ido Duraco a mirarlos, está concentrando unha tradición moi potente e dun radio de acción moi grande. Unha foto espectacular, nocturna, unha foto que nos pasa, mirando despois detallada. Isto está aí tamén, dalle. Isto xa pasa casi de un simple grabado que non sabe se hai algo grabado ou non. Isto xa é baixo relieve, está aproveitada a protuberancia da pedra, que pasa moitas, algunhas veces nas combinacións circulares, e aproveitada a protuberancia da pedra. Esta é unha parte, igual pasamos por aquí, debaixo hai un équilo montado, hai un antropomorfo que quizá a representación tamén dunha muller, que parece unha rosácea que parece un cometa detrás. Esta é unha parte moi importante, pero mirade que virtuosismo técnico hai aí. Isto non era a primeira vez que grababa, ademais tiña unha liña de tradición de gravar o que chamou Xulio Fernández Pintos, aproveitar as protuberancias mamilares, chama él, aproveitanse. A ver, hai sitio por aquí, e se colledes un asento sentado, non sei. Mira, tedes asentos aí. Estamos entre amigos. E podes sentarnos aquí. Así tamén experimentamos. Porque son os deles. Aquí tedes a máis sitio. Bueno, le podía decir por un poquito alguna más adelante. Estas dúas fotos que estades mirando aquí, este foi o descubrimento de Cándido máis de Pepe Uraco en Gargamala. Mirades que a combinación circular está como derretida no lateral da pedra, isto non é moi normal. Temos, bueno, hai, por exemplo, aquí en Tallán, na tapada de Osao, aquí en Valença, mirades como está. Hai coñecemento acumulado de moito tempo, hai tradición acumulada. O que está mirando aquí é un petrolífero, isto están os dous en Gargamala, en Mondariz, que temos que poñer a data de visita, a ver se é despois do barco, vamos a poñela entre mañá e pasado, anunciala, porque despois en setembro ven o frío, e a chuvia e todo iso. Unha data de visita porque o merece o sitio. Isto que estaba mirando aquí, que se chama o petróleo de Campo Redondo, non o descubrimos nós, ni moito menos con esta prospección. Que pasou? Que cando ardeu Gargamala o 4 e o 5 de outubro de 2018, a
Xunta política de difusión fai bastante pouca, preventiva menos, pero cando pasa algo van rapidamente, arqueólogos, restauración e todo, para decir que fan, podemos entrar por aquí. Para decir que fan, entón foi un concurso, gañámoslo nós, levamos desde o mes desde o 25 de novembro traballando aí, ainda non rematamos, falta unha redacción final de uns folios da memoria final, pero decirvos que empezamos con 55 petróleos catalogados e a prospección intensiva de día, de noite, de tarde, na mañecida, imos en 175 petróleos, claro, non son todos como este, sí que novo, descoberto na ladeira, na costa dos Rochos, que ademais, outro problema que había é que toda a catalogación da Xunta, a toponimia estaba horriblemente, porque os arqueólogos non lle dan ninguna importancia a toponimia, e hai que perder o tempo, que é un patrimonio cultural máis, material, pero hai que ir al ver, que para os paisanos, como se chama, entón iso, recollemos todo o monte, renovámoslo nas fichas vellas, verdade, outra vez, e nas novas, e o que tedes aquí de Campo Redondo é unha pedra que debe ter 7 por 5, que está, desde onde está a pedra, ao fondo, estás mirando 6 ou 7 liñas de montañas, a última que miras é a Serra da Groba, antes miras a viña todo do Galiñeiro, é un sitio espectacular, estás mirando Sano Medio nas neves, non está ali, porque este petrolífico é a portada das guías de petrolíficos que hai de Galicia, de edicións do Cumio, daquela que había aquel libro gordo da nosa terra, que casi todo de fotografías con uns comentarios de la Peña. Este é a portada do libro. Ademais, vos mirade aí a intensidade de grabación deste é porque estes non. Entón esta pedra era un sitio que conforme vas ao corpiño levas un brazo de cera, unha cabeza, ou endo non no facho levabas un ara pedindo que por favor te mellorara a vida ou que se tocara a lotería, non o sabemos, pero aquí gravouse durante moito pouco tempo de maneira reiterada, isto pouco, estes máis perceptibles, ou regraváronse polo que sea, é difícil de saber o porqué, pero é pura arte abstrata todo o petrolífero, aquí non hai unhas luces modernas neste, e aquí non hai absolutamente nada, e mirade como os decía antes, unha combinación circular de 1, 2, 3, 4, 5, 6 anéis, e o penúltimo de que é unha liña discontinua de curviña, que non están ciscadas de calquera maneira. Dalle... Bueno, isto puxo o Bruno aquí, isto ainda que é unha espiral da terra do buraco, da lado do salto, do picouto, porque aquí hai, non é un labirinto, non chega a ser do labirinto, pero tamén está no Monte Tetón, está nun lateral, pero aquí estes anéis dan volta aquí, miradlo. Entón ten un aire de labirinto. Bruno quería que fora máis labirinto do que é, pero deixaron grabado o que deixaron. Este sí que é labirinto, esta pedra do labirinto de Mogor, famosísima, que ten un centro ali de acollida de visitantes, non sei se funciona en o mar, que non teño ido, dalle. Este é un grandísimo labirinto, foi durante moito tempo o labirinto máis grande que se coñecía en Galicia, ten 1,10 metros de diámetro, imos mirar o sitio desde o Tetón, se a luz non o permite, chámase a Laxe Cruzada, porque ten 120 cruces en riba de toda a pedra, está en Torroña, isto é un 3D, fotografía pasada por un programa en un visor que se chama Mesla, isto é un calco que é tan bo como o 3D feito por Manolo Ledo, isto é unha virgería, e isto é unha foto con unha luz da mañá ou da tarde, non saberá cando a fixo, se plantou a 10 da mañá ou as 8 da noite, así, bueno, é iso. Este é un labirinto moi pouco conhecido, é o labirinto número 9 dos que hai en Galicia Norte, é o único que hai en Portugal, e mirad onde está o labirinto que ten, bueno, así, que hai aquí un reticulado. O problema dos reticulados, que imos pasar xa a falar polo miúdo ou dentro do momento deles, como os reticulados primeiros que apareceron na zona de Baiona, de Coruxo, estaba fora da área nuclear de estudos que era Campo Lameiro, Pontevedra, a área nuclear de estudos dende o Museo de Pontevedra, antes da Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra, e veronse sempre como tabuleiros de xogo. Non digo que haxe algún, porque además é tradición romana diso, de que fora un tabuleiro de xogo, pero eu, se vos queredes convencer, despois de mirar todo o que imos mirar, diredes sí ou non.
O que pasa que é un pouco absurdo que estes reticulados estean e 2, e 3, e 4, e 6, ata 200 que coñecemos, compartindo superficie con arte rupestre, ou na zona de intensidade de arte rupestre. Aquí algo pasa, que eran xogantín solo onde é arte rupestre, non xogaban no resto do mundo, non, que desde aquí miraban a súa e xogaban aquí con combinacións circulares, e coviñas, e cabalos, e todo, non, é un motivo, no canto de ser un motivo circular, como unha coviña, unha espiral, unha combinación circular, un laberinto, é un motivo cadrado. Que pasa? Que non pasa de mos para arriba. Hai un caso excepcional en Marín, hai outro caso en Poio, miraredes outro aquí na cara vertical dunha pedra, debían ser as fichas imantadas aí na portela da cruz en Cotobade, pero entra ahora no principal, porque resulta que nunca o víramos, que nos lo permite ver este 3D, o 3D que se fixo do petrolifo, decir, non dixen antes que este 3D, estes dibuxos, o 3D fixo xusto, o dibuxo fixo Eduardo, foron para a nova cartelería que renovou o Consello, non sei se era a subvención da Deputación ou da Deputación que renovou esa cartelería, levaba aí xa 2007, 17, 12 anos, nada deturpada polo tempo, queimada polo sol, millorou a calidad da cartelería, aproveitamos para poñer lecturas novas, dibuxos novos, e un pequeno texto, máis ou menos acertado, ao lado para que vala de unha mini visita autoguiada, que a xente que chega ali, que co dibuxo non lle chegue, pois le algo. E que pasa con esta nova lectura? Que onde está a combinación circular grande vista de frente á dereita, pois hai un reticulado, miradlo aquí, e que parece que esta pedra foi donde había que gravado todo, pois aquí a tedes tamén. Un reticulado de 5x4, parece 1, 2, 3, de 4x4, moi simple, hai de 4x4, de 4x7, a maioría son de 8, 7, 8 casillas por lado. Aproveitade, mirades o gran antropomorfo que hai aquí, este é de brazos e pernas curvas, isto está mexando é outra cousa, pero depois hai moito máis sinxelos, os que se chaman, cando teñen nada máis que os brazos, chamanse de áncora, cando son os brazos moi curvados, chamanlle tipo andoriña. O que hai en toda a península, que depois miraremos un cadro, están aquí, todos evidentemente, pero está, por exemplo, mirando este de aquí, miradlo, isto, claro, pois mirades unha raya con un trazo así, pero depois de mirar 1, 2, 100, 200, 500, isto é un antropomorfo ultra esquemático, claro, faltan os pendentes, a melena, faltan moitas cousas, pero é ultra esquemático. Hai máis, toda esta zona de aquí está chea, non vos lo dixen antes, este petróleo, non sei en que ano, tuvo que sufrir un incendio potente, estar abandonado, non sei se foi nos 50, nos 60, vai 500 anos, tiña que ter na parte baixa moita vegetación en riba, xestas, toxos de todo, e todo isto que está mirando aquí son, mirades lá, son termoclastos, escachou a pedra, e cando hai perda de materia, hai perda de motivo gravado. Miradlo, non? Isto é, daqui para baixo está toda a superficie así. Ahora que estamos aquí, mirades que o cervo, unha cornamenta extraordinaria, está rodeado de cánidos, como decía antes, aquí ustedes, isto antes non o miraban. No dibuixo de Costa da Goberna, o cervo sí que está insinuado algún cuadrúpedo por aí. Mirades que riqueza de coviñas hai. Aí ordenadas, parece un desfile do xército coreano ou das paradas militares de Gil. Que significa iso? Que significa facer estas rincleiras aquí de coviñas interminables que veñen hasta baixo, rincleiras que podemos mirar debaixo das armas de algún dos petrolíferos de agua da base, na segunda pedra que se mira á dereita. Que significan estas liñas curvas? Facían as curvas onduladas por algo, porque non estaban vou facer algo, non, isto é algo predeterminado, seguramente é anacrónico, foronse xuntándose, o resultado final é un horror vacui total. Esta pedra prácticamente toda gravada, eu non me atrevo a facer unha evolución da pedra, pero combinacións circulares, se deixamos as que hai que teñen o mesmo aire, sería unha pedra, bueno, pois con 10, 12, 15 combinacións circulares, pero pois hai que engadir os resto dos motivos, e quen fai unha tecnoloxía disto?
Por aí fanse cada disto, é difícil facelo. Incluso perdemos a vista mirando se no medio das combinacións circulares dos anéis que hai aquí podía haber resto de algún cuadrúpedo. Por o momento non topado, pero é tan ancho a separación entre un e outro que aí podería haber algún cuadrúpedo. Vai pasando agora a sesión principal. Temos coviñas, combinacións circulares de todos os tipos, temos case un laberinto, non hai unha espiral, non a temos localizada polo momento. Temos un reticulado, a área nuclear dos reticulados está no outeiro dos Lameiros en Baiona, ali no ano, cando descubrimos os primeiros, que foi en febreiro do ano 84, ali hai 40 sitios con reticulados en 2-3 km da redonda, pero en Portugal hai áreas con moito reticulado. Isto é unha fotografía, isto é un 3D, non é un 3D, é unha maravilla que fixo Bruno Eixo, está no outeiro dos Lameiros, está na parte do sur da Pedra Grande. Dicimos que a Pedra Grande, nós cando fixemos un traballo primeiro de carreira, descubrimos os 30-40 petroglifos ali, a Pedra Grande non a descubrimos nós, porque ninguén no ano 84 buscaba petroglifos nunha parede vertical, ninguén se lle ocurría. Ocurriuselle a Alfonso, que é membro da Xunta Rectora do IEC, que é o bibliotecario, foi no ano 88 con un grupo de amigos e coñecidos de Vigo, e descubriron pois o maior petróglifo de arte esquemática da Península Ibérica, unha tontería en un día de un sábado seguramente, por la mañá, que teñen diapositivas, que se facían diapositivas daquela, daí para atrás. Mirades aquí, o sea, facían este reticulado para xogar, en riba deste mal terminado, con coviñas, con combinacións circulares pouco gravadas. Home, o sitio é plano. Míranse moi ben as ovellas e as cabras abaixo, pero tamén se miran as cabras desde a parede vertical, e por iso non fixeron 100 cabalos ali. Cada un que pense o que queira. Outeiro dos Lameiros. Dalle, nesta cara vertical, neste reticulado, que tamén xogaban aquí, en un imán, recargaban as fichas de noite. Iso está no corazón da arte rupestre de Campo Lameiro. Está na portela da Cruz, e ao redor está abaixo do Cuco, máis arriba están todos os petroglifos que hai ali en Dorne, é un sitio riquísimo. Hai un reticulado, este é unha excepción, é o norte da Ría de Vigo, é o último que conozo, está no sitio que se chama Custollas en Mos, e non diría que se fora para xogar, un sitio, bueno, un sitio de vigilancia, Custollas, que estudiar a vía que vai, que comunica o río Miño con todo o norte, con Pontevedra, con Santiago, bueno, ao mellor que non diría que non, además, polo estilo que ten, que está casi no único penedo que hai na croa daquele asentamento. Dalle, aquí hai un reticulado, pasa así, evidentemente, a ver se mirade mellor, este reticulado que ten debaixo, ten 4 cordiñas, 4 tensores, e o que hai en riba é un cervo macho, sexuado, unha cornamenta extraordinaria, daí va lá, abaixo, iso para arriba, a boca do cervo, sigue. E o cervo non está pastando, ni está lijando coa moza, ni nada, o cervo está coa boca aberta, o pescozo retorcido de dolor, porque se mira vencido por un home e un can que está aquí detrás, que o xotou, que o levou para esta trampa de aquí. Aquí, ese reticulado ten unha funcionalidade, xa pasa de ser moi... aumenta, Dios, que o ordenador me levou, temos. Mirades aquí 4 raíñas, son os tensores dunha trampa que estaría disimulado no medio dos carballos, ou das xestas, ou das ervas, para que o cervo caíra. Está publicado por unha profesora universitaria que este é o macho e isto é unha femia, pero bueno, cobran igual, entón, deixanlo... Mirad, bueno, este conxunto reticular está a aparecernos a Eduardo máis a min no 2007 en Baiona, está todo coberto de terra, un eucalipto aquí, outro eucalipto aquí, non ao revés, un aquí, outro aquí, mirad esta esquiniña. Vamos a limpar, isto é para xogar, uns enormes, outros incompletos, iso non é para xogar, iso é unha figura xeométrica máis que non é circular, que é reticulado. Ademais, miraredes ao final, como é máis reticulado, cando vos poña unha foto aí ao final de todo. Ao lío completo, este xogaban neste, isto que era para a práctica, así.
infantil, primaria, secundaria e aquí universitaria. Vale. Dentro de todos os antropomorfos hai estes tamén que nos pasaron, nos quixeron decir onde eran. Mirades. Ponle a foto seguinte. O reticulado está lá dentro, es que eran os que xogaban, os representantes. Antropomorfos potentes, hai que di que están montados, que non lo prestou esta foto, di que está montado, eu penso que son as pernas, sexuado, e aquí están dando un paso de baile, Son antropomorfos deses que hai en toda a península que temos aquí. Que se decía hai 4 días, é uns cruciformes, ni se analizaban, son modernos, están feitos con cisela e con punteiro de ferro. Ao lado dun reticulado de 4x5, non sei canto ten, un resto dun circulinho aquí, hai máis arte, máis antropomorfos dos que aparecen tamén no de todo. Dalle. Falemos antes de micromuiños naviculares. Este tema gustalle moito, conoce moi ben aí, conoce no Cándido máis o buraco. Isto non toca visitar este ano, non? Vamos este ano. Ben, é a pedra con máis muiños naviculares que temos en todo o país. Os muiños naviculares, se os reticulados remataban en Mos, o último, pois as dúas tres estacións que hai no norte, os muiños naviculares rematan na península do Morrazo. Hai na punta de todo, onde está a aldea de Donón, o sur, un sitio que se chaman Os Olleiros, ali hai 2 ou 3 que ahora está inaccesible aquí, no irreconocible, están publicados nos anos 80 por Xosé Otero Suárez, con debús de todo de Costa Preta, Antonio de la Peña, publicado no Museo de Pontevedra, pero a pedra enorme está aquí. Muiños naviculares de soporte fixo que seguimos sin saber para que eran. Si eran para un uso doméstico de moer cereais, si era para moer algún tipo de mineral e beneficiar algún tipo de mineral, ou pigmentos, pero se fora para un labor normal e corriente, doméstico, estaría adornado con podomorfos. Estes son os micromuiños naviculares, estes son os de as pinisas pequenas ou a porta en Monteferro. Estaría adornado con estes podomorfos que hai aquí, 1, 2, este de aquí, son do número máis ou menos 39, son pés descalzos, dereitos e esquerdos, que están os dígitos marcados. Que teria que ver? O traballo diario, que tens unha muller para comer, non tes adornada, se veñen os teus sogros un día, se ven a futura nora, o futuro xenro a casa, que se para ese día lousa de sargadelos, e para o día normal vaso de lucilla. Pois aquí pasa o mesmo. Os muiños naviculares, se fosen para unha función puramente mecánica, doméstica, laboral, estarían sempre no ámbito da arte rupestre. Estarían un 25-30% das veces rodeados de arte e a maioría das veces no ámbito de sitios onde hai arte. Estando outro día no Alto de Sant Antón aí en Portugal, reticulado, muiño, reticulado al quilombo de un muiño. En toda a zona alta onde está a Capela de Santo Antón en Camiña, hai mamas, hai muiños naviculares e hai reticulados en pedras distintas. Está aquilo porque hai que beta de mineral hai ali, non sabemos, pero están sempre con arte. Mirade que muiño navicular hai aquí, e ao lado está adornadísimo, que tampouco digo que se pudera beneficiar, machacar aí algún mineral que entra dentro dunha función máxica, ou mellor, ter ese mineral, que tens que ter un forno, coñecer a pirometalurgia, a pirotecnoloxía, a ter un forno que acade centos de graus ou máis de mineral para ter ese metal que faz espadas e puñes a lavardas. Podría entrar por aí, pero non sabemos. Esta é unha pedra que limpou Xurxo Martínez en Priege, coñecíase este muiño e outro aquí detrás. Despois da limpeza, o que hai aí, é que máis que muiños naviculares parecen esculturas. Ademais, o nivel de conservación é fascinante, pero depois mirade que están decorados cunha cenefa exterior, cunha cenefa, hai coviñas, hai microcoviñas. Era unha función doméstica, era unha función industrial, ou é algo que se nos escapa? Escápase. Que alguén lle dedique
unha tese de doutoramento que os 225 muiños se lle di un buraco onde están e fan a tese de doutoramento facilmente. Ademais, outra cousa, sitios con grande visibilidade. Os das divisas pequenas, miras Baiona, entón, millor sitio para moer, estar mirando Baiona todo día, imposible. Desde aquí, que isto está publicado como a Requeixadas e tal, o nome do sitio é a Chan das Minas. Que pasa? Que non hai eucaliptos, pero os eucaliptos aquí lo limparon un pouco, estás mirando Baiona, Silleiro, estás mirando o mar de Montecerro de Panxón, a visibilidade é tremenda. Na Cruciña, en Mavia, 8 muiños nunha pedra, estás mirando Santa Treja ao fondo, case sempre. Depois hai nos dentro de covas, que fan na Lapela do Meixadouro en Cangas, en Peneites en Chan de Brito, no Outeiro das Campanas en Camos, e xa o culmen, xa é o Coto da Moura no barrio do Rejo d'Agua en Chaín, dentro dun abrigueiro, e máis eu non entramos xa. Hai que entrar a rasto, ves isto así, que fan ali dentro 3 muiños e cubiñas, e van a moer, levaban o saco de mineral e no, ten que haber algo. Unha das teorías que se barallaba era se son sitios donde hai uns ritos de paso, e de paso de que? Da pubertade, de que eres un neno que te vas a mozo e podes pasar xa a cazador, ou a herreiro, ou a pai de familia, e sométente a unha especie de novatada. Faise por concomitancias etnográficas, ou mellor con, por exemplo, os indios das estepas de Norteamérica, do Canadá e de Norteamérica, que mandaban o mozo, tiña que andar, poñer o caso, non sei recientemente, tiña que andar un día inteiro e parar de noite. Non levaba comida, pouca roupa e todo. Pasa fame, frío e medo. E a maneira de pasar todo iso era ou cun son monótono que te fai acadar, fai te tolear, en definitiva, acadar, figurarnos un neno chorando todo o día, eu tiña un primo que estaba todo o día, quero un paragüita de chocolate, de 8 da mañá a 8 da noite, hasta que acababa comprando paragüita de chocolate non paraba, brillaba yo o cerebro a nai. Pois aquí cun son monótono dun tambor, pum, pum, ou, cando non hai nada diso, inxerindo sustancias psicotrópicas que te fan acadar estados alterados da consciencia, entrar en calor e olvidaste do medo, do frío e da fame. Isto que parece unha tontería contábame, bueno, Avelino, que foi encargado do Concello de Baiona, estudios non tiña moitos, pero inteligencia ten muitísima. Decía, eu cando con 9 anos me mandaban en Sabarís a cerca dos petrolíferos, o que se chaman as presas de Morade, de noite, chovendo, abrir aquí non é descalzo. Decía, o concepto de frío, de medo e de fame, para que eu vou ter na miña cabeza se non o podía usar. Frío podía ter, tiña que ir a abrir. Medo de noite polo monte, máis. E fame, a que pasaba máis ou menos. Porque tiña que abrir a presa e baixar correndo para ir rejando con meu pai, con a miña nai, o millo as patacas. Entón aquí pasaba, hai 4.000 anos, algo parecido. Que pasa nestes muiños moi hai sustancias psicotrópicas? Eu non sei cal é a parte activa dunha erva, se é a semente así pequeniña que se machaca e non sei que se lle fai, se é a folla que se seca, se é o talo ou se é a raíz. Pero se era isto, non sei se estaban os charlins, se estaba o carto de Medellín, ou se facían exportación empaquetada en bolsa de arramo. Parece moito, dejaste que hai aquí, é tremendo. Que pasa? Que estes muiños, cando aparece algún asentamento, ou ao revés, cando aparece un muiño solto e un asentamento, levan aquí entre nós uns 6.500 anos, desde que entrou o Neolítico en Galicia, que é unha das etapas máis apaixonantes da prehistoria e da historia, andar polo monte cazando o que viñera, a decir, estabulo hado e domestico plantas e planto eu, que nos atou de maneira definitiva a terra, nos fixo esclavos da terra, da vida, da religión, unha cousa, outra, entón había, isto é chouso, non, Bruno? Sí, eu dixo, sí. Isto é a extrema da división entre Baíña e Villán, chamase o Bichouso, hai un petrolífero precioso ao lado, entón, hai moitos petrolíferos, ou hai arte, ou son arte as dúas cousas, que ti cunha visión sobre Belesar e sobre Baiona preciosa desde aquí arriba, pero nestes asentamentos si hai muiños para moer gran producía, a triloxía avea trigo centeo, pero iso é duro, hai que machacalo e relalo, convertilo en relón e despois convertilo en fariña para facelo panificable. Iso facíase en muiños naviculares.
pero aquí hai arte ao lado, entón era para moer hoxe non, mañán, se entrades na página do IEN, aproveito para decirlo, hai barco desde Panxón o día 13, entón o que vamos a facer, estamos facendo xa na página do IEN, mandaron por Facebook tamén, parece, é un microartigo cada día, ou un, ou dous, ou tres, hasta o día 13, son microartigos sobre o mar de Panxón, a aldea de Panxón, o titularse Panxón romano, ten moi poucos datos. Cada un deles remata unha pregunta. Non fixeron ningún concurso, contestada na página, contestada no barco, ou buscades. Sobre algún naufraxio, sobre o faro da Punta da Meda, o de mañá titúlase Muiños naviculares de soporte fixo, que explica moi pouco, e leva unha captura de 3D do muiño dos muiños naviculares aquí das Pinisas Pequenas. E que era que se moía polo momento que se fixo dentro destes abrigos que vos dixen antes. Como están fora das inclemencias meteorolóxicas, fixeron os análisis do durminte da cunca do muiño en varios sitios, o aire libre, algún en Redondela, en Caramañó, e dentro de Abrigueiro. Nun caso deu unhas sustancias activas, atropina, iosciamina e outra máis, que son sustancias activas que están nunha planta que se chama beleño, que nos di Xosé Ramón que coa temperatura, o clima que hai hoxe en Galiza, iso aquí non se produce. Hai 4.000 anos o clima que habría que estudiarlo, podería producirlo ou non. Pero, o que vos decía antes, que para moer un pouco de sustancia desa, a profundidade que ten de desgaste tremenda, e non casa, é unha teoría que ten que levarlo. Mirad, aquí empezamos ao revés. Mirastes antes o cervo, hai escenas de caza na arte rupestre galega. Hai unhas 600 pedras con cervo representado. Das 600 temos localizadas nada máis unhas 55 onde a caza é clara, porque ten unha lanza cravada, porque está un home da cabalo ou a pé sempre dinámico xotando un cervo cara a unha trampa. O conxunto inteiro pasa como nas festas da Coca. Na festa da Coca, o conxunto inteiro de exaltación do corpo de Cristo, na festa do Corpus, pois era alfombras florais, arcos, o baile da penla coa neniña ou neniño en riba da burra, que se chama, da muller que vai debaixo beillando, era a danza das espadas, e era a Coca, 5. Iso, menos os arcos florais, que case non sai en Redondela, mantense a tradición viva en Redondela. En Baiona de todo iso hai o día de Corpus e alfombras, e cando lle dá a gana, na anunciada ahora esta fin de semana no Carme, veñen a danza das espadas. O sea, a tradición inteira de exaltación do corpo de Cristo foise partindo en cachos. Coas escenas de caza pasa o mismo. A escena de caza canónica sería un cervo macho lanceado. Sería un cazador perseguindo o cervo. Sería cerca unha trampa, se non é cazado, caindo nunha trampa. E homens a peo da cabalo perseguindo. Todo ese conxunto non se dá case nunca. E cans axudando a cazar este cervo, que é o maior cervo que temos en Galicia, unha foto nocturna de Gilberto de Bruno, desde a corna, desde a parte superior da corna dereita, as patas traseiras ten 2,65 m. Iso está a tamaño real, está semideitado. O sitio, isto é un atentado contra a toponimia, isto está en Ponte Caldelas, pasando a igrexa parroquial de Ponte Caldelas, un pouco máis adiante, pero puxeron un cartel, eu non sei onde estudaron os que poñen os cartéis, pero puxeronlle a pedra do cervo, para mí que lle puxeron. O sitio chamase a Afiada dos Lejón. Ti preguntas na aldea, ali ao lado, que hai aldeas, hai cuñas, hai Ponte Caldelas, como se chama aquí Afiada? E Afiada dos Lejón, cando subíamos o monte a apañar o toxo, era un sitio de parada de afiar lejón. Tes que recuperar o topónimo e poñelo. Ora, poñele a Pedro do Cervo. Ademais, se miras o cartel, é un cuartel da Diputación recuperado. Se lle dá a volta un cartel de tráfico, dá conta. Está en castelán, ainda por parte, para máis atentado. Non está nin en bilingüe, nin en trilingüe. Enfrente dese cervo, 1 kilómetro enfrente, está esta maravilla. Aí, o que grababa, cobraba por centímetro liñado. Miradelo, non? Parecido isto a un cervo. Está usando o baixo relevo, isto é un virtuosismo. Estes tres animais están en baixo relevo. Ahora, se observamos ben, non sabemos se é un home, pero ten pinta. Isto ten, mirade os brazos abertos e as pernas aquí. Temos outro detrás moi esquemático.
e temos outro para esta parte de aquí. Mirádelo, é como un fantasma mal grabado que ten unha corda que está tendo conta seguramente deste can que está axudando a cazar aquí. A un cervo sin cornos que é unha cría, a unha femia empreñada que non pode correr, a un macho bello que non corre, non. O macho que máis impresionante que hai colócase no centro da composición, unha cornamenta exageradamente grande, están rodeando este cervo. Iso é unha escena de caza, pero que ali o cartel que poñen hai un dibuixo, non tan bo como este, porque cando puxeron o cartel hai 12 ou 14 anos non existían estas técnicas de 3D, non se coñecían, non estaban, coñecíanse, non estaban aplicadas á arqueoloxía, pero resulta que non explica nada, dalle para baixo o cervo. É unha escena de caza combinada con outra cousa moi rara, unha escena de copa, mirada, está premia. Pasa noutro sitio máis. É algo raro iso, pero que pasa? Que hai 4.000 anos non coñecía nin o cómic nin as viñetas. Entón, nunha escena de caza, por exemplo, a que vos dixen antes que era aquel reticulado que estaba ali pintando con os de talco de disoltos en agua, ese outro atentado ao patrimonio inmaterial. Os sitios están en muros, antes de chegar a muros onde está o Muiño das Marés, subides por aí por riba, chamase Valdixiría, o sitio xa é unha posibilidade topónimo, Serres, e queda o medio monte. Chámase a Cova do Jato, o sitio. Pois, a arqueóloga Pepa Rey resulta que tiña unha filla pequena, que agora xa está non sei onde, ten 30 anos, que chamaba... Como chamaba? A miña bruxiña, pois puxe a Cova da Bruxa. E vai publicar a Cova da Bruxa. A ver, as veleidades túas familiares, cando tens unha comida que non hai palo, aquí non. O alto da Pousadela, onde hai cabalos montados, hai muiños naviculares de todo, en riba da igrexa de Pedorres. Do mar ao alto, en 2 kilómetros, pasas de 0 a 550 metros. Entón, un pequeno descansiño nesa ladeira enorme, chamase unha pousadela do latín pousare, descansar. E ademais, ten ao lado un topónimo replicante, a Pousadeliña, non estamos excavando ali outra cousa, non se pode decir, e ademais chamase a Pousadeliña e a Pousadela. Sabe como se publicou? Agora, é que lle berrejamos un pouco delicadamente, enteraron, se foi nun sitio como este unha vez, porque lle puxeron a pedra dos chetos. Pero porque dos 3 arqueólogos, non vos vou contar, 3 altos cargos, os 3 ademais, un deles comía chetos de matutano. Iso é un atentado contra o patrimonio inmaterial. 3 altos cargos hoxe en día. Bueno, estaban facendo daquela un traballo de escenas de monta en todo Galicia. Bueno, os chetos que che dé a gana, se che gusta, que che suba o colesterol, como dicía Manolo de San Corme, non vou con vos, non, Manolo Apas era un home de Baíña, está solteiro, ainda está hoxe. Decía cantos anos ten, de das 8 para das 9, normalmente. De das 8 para das 7 nunca. A ver, non dice das 8 para das 9. Pois, fomos a casa dele e quedáramos para ir ao monte a que nos dixera a toponimia, desde Baíña hasta o Alto da Groba. E non pudo vir aquel día, que teño de todo. Teño colesterol, teño azúcar e teño ácido úrico e non podo ir. Entón, aquel día non veu. Pero o día que veu, pasando a Chanda la Oa, danos un topónimo, que foi a única persoa que non o deu, onde ferven os feixóns. Pasa o sitio no inverno, abrolla agua ali. Iso, topónimo alto, bueno, iso son enciclopedias andantes, non sei, os 500 e pico de topónimos. E hai que ter un respeto por ese patrimonio inmaterial, pero que nomeou a terra toda. Hai unha palabra usada agora por unha das millores investigadoras que hai de arte rupestre, unha portuguesa, que a queremos traer aquí, pero resístese, Lara Bacelar, que ten as ideas moi claras de cales son as líneas de investigación, que pasa que teñen demasiado traballo, ela está en Coimbra, vive longe de ali, que ten unha nena pequena que cuidala. Isto non vamos a entrar nisto, é un panel maravilloso, pero non temos dibuixo dele. Chámalle a terra tatuada. Por cuidado a pensar, está a terra tatuada e a terra está nomeada. E iso é cultura que temos que saber recoller, conservar, e depois se queremos vender a primeiro os veciños e a nós, e depois os nenos e os maiores, depois se queremos os de fora, tamén lle prestamos algo do noso saber. E, bueno, unha escena de caza máis, das 5.000 pedras que hai en Galicia, 560 de cervo, só hai 55. Mirades a pedra que nos ocupa, en aquí vos perder pouco tempo, porque vai todo visto desde aquí tedes os cervos, que vos decía antes, cánido. Eu cando digo cánido, ríanse cada vez menos, e de nós cando dicen, está mirando canes por todas partes. Bueno, ahora xa mira todo o mundo canes. Na última guía de edicións do Cumio,
San Antonio de la Peña publica unha pedra da laxe dos cebros en Cotobade, xa mira cansa ali detrás. Xa non son cervos pequenos, porque hai outra manía, cando hai un cánido trabándolle nos cuartos traseiros dun cervo, trabándolle, cazando, di que é o lisqueo de genitales. A veces cando se mete unha mentira na bibliografía, ninguén se agarra o lisqueo de genitales. É un animaliño pequeno que lle está trabando, que está cazando. Miralle pa cara do cervo, non está contando nada que lle chega. Está lle trabando no cu. Mirade isto que hai aquí, por exemplo. Mira, é horrible, estaba catalogada esta engarramala, estaba catalogada esta parte. Hai un cervo, cando vos dixen engarramala 175 pedras, hai este cervo aquí, ao lado dunha cara vertical, como nos digo os políticos, como non podía ser de outra maneira, descubrimos un cabalo, pero aí hai antropomorfos que se miran moi mal. Pero están aquí, mirades, brazos, e o que hai ao lado ten brazos. Isto, se poñedes en internet, ramiformes, hai miles en toda a meseta, miles. Está aquí, que pasa? Esta pedra está erosionada, pouco gravada, e terá que mellorar a técnica esta de lectura. Pero iso está engarramala tamén nun sitio que se chama o Coto do Campado. Está publicado con outro topónimo. Dalle. Ben, o proxecto Ecos, non vou volver a explicar aquí, pero dar unha pincelada de medio minuto. O que contamos o mundo hai 2 anos e pico, e levámoslo tamén a reunión bianual, o congreso bianual que hai de arte rupestre. Este ano foi en Valcamónica, en Italia, un sitio, para tiña deste tempo, espectacular de paisaxe, e ali hai miles de petroglifos de todos os tipos. O que viñemos a decir foi que na bibliografía tradicional sempre se falaba de escenas de caza de cervo, de cervos macho, que a bibliografía fala de 28, o máximo que falaba. Nos levamos localizadas en Galicia por bibliografía, por traballo de campo, unhas 55 escenas de caza de cervo. Que pasa? Que nos demos conta, despois de andar tanto monte, que dende a desembocadura, dende o fondo da ría de Vigo, a zona que fai divisar a aldea desta moza, que é Ventosela, San Martiño de Ventosela, en Redondela, hai unha pedra que se chama a Pedreira, onde hai cabalos montados e cabalos cazados. No resto de Galicia si hai équidos montados, o que non hai son équidos cazados. No fondo da ría de Vigo para o norte hai équidos montados, case todos en función de cazar un cervo. Si entrades na Pedra do Pinal do Rei en Cangas, que ao lado hai un campo de fútbol de 3 millóns de euros, ao lado hai o que queirades, colexios, instituto, de todo. O petroglifo está cheo de vidro, de pedra, de todo canto hai, non importa ninguén. É unha das 55 escenas de caza que hai en Galicia, espectacular. Está moi deturpada, mal cuidada, cheo de vidro, botellas e todo, deben facer o botellón ali, está feito unha porquería, non sei se ora limpar, a última vez que fun, hubo que barrer os vidros para poder facerlle, tirarlle as fotos ali. Aí hai homes montados a cabalo rodeando cervos. De que ali tampouco está moi claro, porque está moi deturpada a pedra. Pero ao sur da ría de Vigo, e sempre dixemos ata o río Lima, porque onde eses dous señores, Pepe e o Buraco, máis que tiñan prospectado, en vez de haber cervos cazados, o que hai son équidos. E chegamos a 120 sitios con équidos e nada máis que 12 ou 13 con cervos, e non cazados, cervos, grabados. Son escasísimos o sur. Ora, isto, o que hai que facer estudos por zona, por exemplo, Jarramala está preparado nestes momentos con 175 sitios para facer unha monografía en condición e tirar conclusións. O que si hai en Jarramala son entre 10 e 15 pedras con antropomorfos. Que cruces non, miras ben, son antropomorfos esquemáticos destes. Alguna pedra falta por limpar aínda, que entra en caras verticais, de brazos e pernas curvas, de todos os tipos hai ali. A pedra, a superficie máis enorme que temos é que descubriu Alfonso no ano 88, que é debuxado a man, a vista humana, sabíamos de 22 séculos. Ahora, con estas técnicas 3D, iso está feito xa en que ano, Bruno? Cando viñeron os asturianos naquela máquina... 2012. No 2012. No ano 2012 xa fixemos isto.
aí hai 100 équidos gravados. Ademais, isto pode ser aumentar, non? Mira, mirades o que hai aquí. É un home riba dun cabalo con unha lanza así. Hai uns bravos soltos por aquí, pero montados hai unha dúcia deles. Hai un facendo malabarismo, cabeciña, brazos, facendo ostentación de que domina a equitación. Este tamén está facendo esta figura central, por randura, por profundidade. Aquí no medio, mira, montado, montado, montado. Isto que parece unha escalera é un cerco. Seguramente un curro ou trampa de caza ou abocar os cabalos a que entren dentro de aquí. Quizás o primeiro curro da historia. O que hai no centro, que a xente di que un peixe, un rodaballo, que non dera, é unha figura abstrata, seguramente con un significado potente que pasa en máis escenas de caza potentes, de cabalos, de équidos, pero sobre todo de escenas que hai unha figura abstrata ali polo medio. Pasa na Laxe da Sartalla no Porto do Sol, pasa en máis grandes ou máis pequenas, pasa no Naval de Martiño, hai unha figura abstrata no medio, que é a representación dun tótem da tribu, non o sabemos, pero aí a tedes, na parte central de toda a composición. Montados, aí montado aquí, isto nunca o miramos, sempre estamos mirando aquí, nunca o miramos ali, e na que ahora pareza moi bonito. Ide mirando o tetón do que estamos falando, isto que estamos falando, e agora vamos a mirar máis adiante a Guadalaxe. Con esta potencia de arte rupestre, as autoridades teñen que tomarlo máis en serio. Pero como aquí non hai ninguna sobre esta Fátima e ten sono, pois non vai facer caso. Na parte baixa, miradlo, unha sombra dun home baixo relevo, pés, pernas, corpo e armado. A arma que é un callado, unha guillón para tanquear as vacas, ou é un arma. Pero ao lado o que ten é un équido, cola espesa, pescozo largo e fusillo, e ten un cánido, non ten o pescozo para arriba, ten para baixo. Isto rinse de los, hai que ser máis, non o rei rinse dos cadeiros de cima, que hoxe o director do Museo de Pontevedra, rinse así polo baixo, non perde. Dalle, non somos a universidade, dalle, ali non se mira tan ben, mellor miraba aquí no quente, ali non sobe, vai frío de noite. Por exemplo, isto foi descoberto hai 3 anos por Cándido e polo Buraco, vai a estar en liña recta a 4 km de onde imos hoxe, está en Couso, está dentro dunha tomada particular, xa lle dixemos, e parece que xa o fixo, a comunidade de Montes de Couso onde está, chamase a Regueira, a tomada dos Barreiros, a Regueira, a tomada dos Barreiros é o sitio. Ademais, observamos, depois de mirar 120 e tantos sitios, que hai varios sitios destes, as Covas do Murín, a Telleira aí en Valença, en Verdoexo, este de aquí, que está ao lado de nascentes secos de regueiras, de cuncas da cabeceira da regueira que fai de curro natural, sitio propicio para facer o que está facendo aí, que é cazalos. E aquí o que hai simplemente é o paradigma que dixemos do proxecto Ecos. O sur, nada máis, ou case nada máis, con 11, 12, 13 excepcións, e a que vai aparecendo en forma máis de équidos. Este é un 3D, un reticulado. Non parece que sea unha trampa, aquí está moi separado, apenas esta partida porque aquí hai un eucalipto, cando o cortaron, fixo palanca, moveu a pedra toda. E o que dixemos da Comunidade de Montes que compre non, que non poden comprar, pero non poden partir. Vai a facer un troco ao propietario para quedarse isto en propiedade e musealizar cando se poda. Porque ainda que isto descubriron aqueles dos mozos, Gilberto nos arredores debe ter descubertos 15 ou 20 petrolíferos, e desos 12 con animais. O lado, chamase Chan do Outeiro, en riba do barrio da Porcela, en Couso. É un cabalo, non son cornos, son orellas, o que pasa é que as orellas son tan insignificantes que hai que darlle un pouco de medida para que se poidan ver, alargan, que non son cornos, cola espesa, non é un cervo, e isto que mirades ao redor, pensamos que as patas traseiras están caindo dentro dunha trampa que aquí é circular, non é reticulada, e o que ten detrás este animal e este son dous cánidos. Non son as crías disto, son dous cánidos que están xotando isto, que vos dixen antes, non coñecían as viñetas nin o cómic, non poden facer primeira viñeta, falan 2 días antes os de Baredo, os de Baíña, mira, as 8 do sábado, como se chamara daquela sábado, chuchu, reunímonos nas pedras de Pedroso, vale,
Entón, segunda viñeta, indo así con cara de sono, cara ali para pero despois, facendo ruido con latas, xuntando as burras do monte. Como non poden secuenciar, están poñendo a persecución e a caída todo no mesmo. E a veces está o cervo morto coas lanzas e ainda está o cazador detrás así. Iso pasan todos, porque non conocían o cómic, entón, xa bastante fan. Hai dibuixo disto, verdade? Mirades arriba, unha escena de cópula, a única escena de cópula que temos hoxe en Galicia fora daquel cervo, pero esta cópula, mirado aquí perfectamente, non? Articulado, a primeira espiral que se descubría no Valmiñor, ali no terreno está casi imperceptible. Ora, esta espiral ten un significado, pero é o mesmo significado ao lado dunha escena de casa de Équilos que soa nunha pedra como aquela que vos dixen do Picoto? Seguramente non. Non é o mesmo unha cruz así que así. Así é cando marca la quiniela, así lembras que mataron a un fulano hai 2000 anos, ou 1900 e pico. Ten significado distinto dependendo do contexto e seguramente dependendo da cronoloxía. Esas dous figuras, ademais, que nos pasa? Que despois de mirar as 120 escenas de Équidos, andan metá por mitad, 60 tantas en Portugal, 60 tantas aquí, resulta que hai un montón de sitios, de escenas con Équidos, con espirais e con reticulados. Entón, por iso hai que ter un corpo suficiente de estudo gracias aos prospectores que van, que os descubren e despois podemos tirar conclusión. Isto fomos a da canteira do lado. Por que fomos aquí? Levados por Cándido polo buraco, foi o descubrimento de Cándido de hai, non sei se 4 ou 5 anos, e na parte alta desta pedra escorregadora, isto é un tobogán de antigüidade, hai prácticamente en todas as aldeas. Hasta ahora puña os Lousán, antes das campañas electorais, e agora pon os Carmelasín. O único que coñecíamos era un cervo, o único cérvido fora dos da Quinta de Galego, está cerca de aquí, o único cervo que se coñecía en Galicia. En a primeira visita que nos fixemos con eles, sacamos en Portugal. Sí, bueno, porque era en Galego, pero en Verdoixo, na Barreira, en Verdoixo. Limpamos o follato, xa apareceu este. E pedimos o permiso pertinente a través da Cámara Municipal, que se aquí en o Porto. Na limpeza apareceron os únicos servios, que xa verán máis fora por Portugal adiante, que se coñecen en Portugal, para atrás. Na parte de arriba da pedra, pensar 30 metros de largo. Na parte de arriba, cérvido, casado, cazador, cérvido, casado, cazador, sempre en posición, está ainda xotando o cervo, acosando o cervo, pero o cervo está casado. Teñen que entender, non pode facelo de outra maneira, pero a pedra é riquísima para estudar, e falta de uso definitivo o estudo e a publicación definitiva, que agora saiu outro día na prensa que da Universidade do Miño descubriron 80, 100 e pico de petróleos aquí en Valencia, que vamos a avisar. Aqueles señores dos 100 deben descubrir 95, pero non o din, descubriron eles, porque así morará máis. E na parte central da pedra é a zona dos équidos, équido montado, équido montado, équido montado, équido montado, un home aquí. Este reticulado é reticulado como figura abstracta ou é reticulado como trampa a que queren tirar dentro a un équido deste? Dá a impresión de que é trampa, non ten tensores, pero dalle. Isto sí que ten que aumentado. Estou acabando, que hora é? É que ten que se fazer de noite. Outro día unha protesta en Agua da Laxe, que eu estaba falando moito, cando estamos nos llegan aquí na mesa toponímica. Estivemos bastante tempo ali non muñes porque para mirar o que triunfo da Agua da Laxe, non se ten que facerse de noite, senón os focos levas ali como que prende un misto, non vale de nada. Entón, ainda que parezamos así medio que nos enteramos do que facemos, sabemos o que facemos, estamos perdendo tempo ou empregando tempo entre a mesa, entre os muiños e a mesa toponímica para que anoitecera, e as fotos que hai ainda se mira entre luz e fus detrás do petrolífero. Iso por un lado. Podemos facer máis tempo. Entre os muiños naviculares e o petrolífero había 3 mamos, non falamos dela, podíamos enrollarnos máis e estar hasta as 8 ou 12 da noite, pero está pensado o que facemos. Mirad, este petróleo, cando poidades e de visitalos se o topades,
está en Lañelas. Lañelas xa é camiña, é dos petróleos máis preciosos que hai. Visto ali unha pedra que debe ter 5 por 6, ten canteira lateral que partiu un cacho da pedra, pero ese cabalo, ese équido, que é o équido central de máis tamaño, o que máis gravaron, nunca, o que vos vou dicir, nunca se publicou nin se dixo. O que hai ao redor é unha manda enorme de cánidos axudando na escena de caza. E vos compartiredes, non sei o que diramos. Que está delineando aquí? Antropomorfo, empezamos a coincidir. E isto que hai aquí son cabalos. Eu miro, un cánido, dos, mira, rabo rebichado para arriba, pescozo oculto, e ven, 1, 2, 3, 4, 5, isto un calzanchiche traído da Alemania, 6, e o máis importante, 7, e ten este de aquí que non vai transportando nada, ten rabo, pata, e que está facendo? Trabándolle no pescozo do cabalo. Está iconográficamente clarísimo. Nunca se dixo, e se me escoitan por aí, está clarísimo que é. Despois hai axudando a cazar aquí ustedes, axudando a cazar o personaxe principal. Que pasa? Do río Itabén para o norte, a figura central é un cervo macho con acornamento enorme, que a veces é sexuado, e para o sur é o mesmo discurso iconográfico, onde cambia é o actor. Aquí, onde en Campo Lameiro había un cervo, aquí hai un éxito. Dale para a estrada, que se hai máis petrolero. Mira, isto nunca se viera, miradelo aquí, só marcado. Co tempo podía ser este de aquí, si regravaran máis. Montado, non, fuxindo seguramente por outro lado, e no lateral, na canteira, pois aquí na zona hai 6 ou 7 pedras con équidos gravados. É un sitio precioso que ao lado iba a chimpar varios petrolíferos destes a saída da autovía que ven de Porto de Viana, e tuveron que cambiar, gañou a batalla o mundo da arqueoloxía, o mundo da enxeñería, e cambiaron o túnel de sitio, fixeron o túnel para que isto non se perdera. Estes están aí entre o público, chaman maiores os dous, están chupando o Estado. Pepe o Buraco, Cándido, este está aí, este está falando, Manolo Ledo e Eloi. E hai polo medio un aficionado grande, este señor de aquí, que por exemplo, en Agua da Laxe, e así, conocíanse 4 ou 5 petrolíferos con arma, entre a expropiación de Silverte, e deste que era un día pola tarde, sería. Un día pola tarde, a luz natural, el non quer reconocer que era listo, mirou unha espada ou dúas, tirou unha foto, mandona, pero que hai a lista, ou 3 veces sin facer desa pedra, porque está moi... Además pasaron moto por riba, hai 10 ou 12 espadas ali. O sea, que lle pasa a zona da Agua da Laxe para ver nese rechán de 440 metros que comunica o río Miño, co Val do Fragoso, coa ría de Vigo, a ver 14 ou 15 sitios con armas, e no resto non haber casi nada. Se escenas de caza dixen que había 55 de 5.000 escenas, armas, representación de armas, hai o 1,1%, en Portugal son escasísimas. Hai unha profesora da Universidade do Miño que busca armas, o Buraco chamalle todos os días, hai algún puñadiño máis, porque quer armas. Hai que lle dá polas armas, hai que lle dá por juntar romellas, son moi escasas. Isto é parte da base da putada que non imos entrar, que é tarde, dai para atrás. Mirades outro antropomorfo aquí, do mismo estilo. Cando veu o que era director de Campo Lameiro, que sempre é director do Museo de Pontevedra, hai 20 e tantos cabalos en baixo releve, con contorno marcado, aquí na que non se mira un ultra esquemático. Hai os 3 estilos aquí, nun metro cadrado están os 3 estilos, virtuosismo, averencia técnica total. Pero o único que interesou, interesou todo, foi esta antropomorfia. Isto únenos co resto da tradición gráfica de toda a meseta, de todo Portugal e de toda a península. Esta pedra hai que facer a publicación definitiva, é moi complexa de estudar, pero se nós cando descubrimos isto, 7 de decembro, viñamos con Manolo Rey, viñamos co Buraco con Cándido, de ensiñarlle como os lumes afectaron o patrimonio, dixo que teníamos desfeitos ali en toda a zona, desde aquí abaixo que non nos está mirando, hasta aquí arriba. Nós si cortamos isto así, o día que o descubrimos e o limpamos,
e yo pasamos os máximos especialistas que hai en Galicia, ninguén sabe decir que isto é Galicia. Iso parece arte paleolítica. Chegar a casa a poñer e Caín ou Lascaux, e mirar que cabalos hai debuxados, pintados hai 15 ou 20.000 anos. Eu non digo isto sea paleolítico. E, bueno, pode ser. Tamén hai un por aí que di que os petróleos se van con espadas láser. Mas, bueno, está mirando a un antropomorfo a dereita de todo. E ao lado outro, bueno, pois hai antropomorfos e cans por todas partes. Hai que buscalos para espetar e traballar. Aquí hai hai un montón de cruces aí abaixo. Non. As cruces, Cristo non o crucificaron con brazos para arriba, que matou a mí. Mirando, son que sean cruces estas de arriba. Que pasa? Cando unha pedra ten unha tradición pagana moi antigua, a religión católica non a rompe. Crucifica, metelle cruces, se santifica e inclúe dentro do seu santoral, casi. Isto sí que poden ser cruces modernas, porque son máis profundas. Isto son antropomorfos. Aquí arriba, hai un montón de iglesias grabadas. Hai antropomorfos por todas partes de todos os modelos. E aquí tedes incluso un équido e 2 équidos aquí, nesta parte de aquí. Estos son antropomorfos deses. Aquí ustedes colbran, no, é unha cruz, chamalle cruz patada, con 2 patas, e son as patas dun home. E facían cruces da Iglesia Católica con coviñas, que non significa nada na iconografía cristiana. Son antropomorfos que podelo mirar, son idénticos, pero non vos podo decir onde é porque saquei no tempo, idénticos, o de abaixo que se chama tipo anduriña, está moi esquematizado, aquí xa é canónico. Isto vamos a mirar no tetón agora, se echamos alá, dalle. Isto son coviñas pero pintadas, o dedo, unha esponxa, ou de fora, son coviñas pintadas. Que pasa? Aquí temos las grabadas, pero é exactamente o mesmo. E aquí xa non tiramos. Un toucado, estarían un baño ritual, estarían armados, o que fora. Aquí ustedes, isto todo en Extremadura. Vale? Que pasa en Extremadura? Nós temos que ler isto, facerlle a un petrolífero 15, 20 ou 100 fotos, métese un programa que se chama Fotos Cana Gisó e o filtro é mesla. Hai, estuvo lá na nosa charla en Italia, como se chama? Non me sabe o nome. É un programa que se chama Descret. E que pasa? Os que van de paseo por Extremadura levan ese programa no teléfono móvil, cando miran que nunha parede pode haber pinturas, tíranlle co teléfono móvil que ten ese programa e miren a pintura como están mirando aí reforzada. Están descubrindo centos de abrigueiros con pinturas. Bueno, mirades, aí tenes, o que acabamos de mirar en Aguada da Laxe, acabamos de mirar en todas partes, isto é un resume de todo o que hai na zona de Cidade Real. Pasa e acabamos. Que é iso? É un estimulado de clavo en pintura vermella nunha cara vertical dunha pedra. Que pasa? Aquí non xogaban a nada, claro, e nós temos que xogar, non? Miradelo aí, isto hai exactamente igual aquí, pola parte baixa, que non imos creernos que o hai, que sí que o hai. Bueno, pois isto que lle quixemos chamar a base da investigación, pero tratar unha pedra que mira lá para 100 metros cuadrados, hai que traballar máis. Cando descubrimos debaixo dun muro, isto en Baiona, bueno, tal, é antropomorfo, non é? Exactamente igual. Que pasa? Que eles gravaron aquí durante anos. Aquí hai unha figura abstracta, non sabemos o que é. Dixo unha vez unha visita que parecía Mickey Mouse. Aquí hai un zoomorfo, un cuadrúpede tirando o anexo a unha combinación circular de 2 anéis. Aquí vou a ver outro zoomorfo, unha pileta cuadrangular como hai nas iglesias pequenas en Monteferro. Aquí está outro antropomorfo parecidísimo que un que miraxe antes e non mirar despois aquí no tetón, nas contraxes. Bueno, dalle, isto miramos na interior, a non ser que está o guerreiro, a ver, dalle a conseguir. Mirad eso que vos acabo de decir. Ali arriba, o banco de Baiona. Este que está aquí. Bueno, dalle, lado, aquí abaixo. Arma non imos entrar, dalle. Este outro monumento desas 3 patas deste gran banco que é Valmiñón e a zona de... Tirado, e rematamos. Outro antropomorfo, este é o calco de Manuel Ledo, imperfecto, claro que faz así e tal. Este é o dibuixo de Costa Goberna, había as técnicas que había
hai casi 31 anos que fixo este dibuixo. Isto é o 3D. Mirade, o que hai aí é un home con moitísimos detalles. Eu penso que ten ata os ollos aquí. Ten o brazo, non sei se mirades, cos dedos marcados. Ten o corpo, ten as pernas, ten os pés. E no seu brazo esquerdo, enseña mellor o outro, quizáis teña un escutiforme, por iso Bruno puxo aí as armas antes. Quizáis teña un escutiforme. Manolo falaba de si ten as cornas como triunfo de cazar un cervo. Esta liña hai que mirar se continúa un escutiforme que ten a forma do corpo humano. E que vai aquí, que dibuixou máis, é un antropomorfo pequeno solapado por este modelo. Explícome. Pernas, corpo e brazos. Mirad, os brazos estarían aquí, están aquí insinuados, e destes vamos a mirar hoxe hoxe. Brazos, corpo, pernas e a mexeira aquí. E despois veo este máis grande e calcarando por riba, que en posicións tamén hai na arte. Bueno, non vamos, pasa así, non hai máis que decir. Iso está aí no Monte de Tono. Se hai algunha pregunta, facédela, se xe respondo, e se non marchamos co monte, estamos xa, como digo os vellos, xa